Este gran día, creo eu, tanto para Salvaterra como para a Deputación de Pontevedra, porque vemos de firmar un convenio dentro do proxecto REACPON, Reacción a Pontevedra, que é un proxecto con recursos extraordinarios que a Deputación vai a poñer a disposición dos concellos de menos de 50.000 habitantes para que poidan facer proxectos que co recursos ordinarios non sería posible que fixeran. O Concello de Salvaterra, o seu goberno, a súa alcaldesa Marta Valcárcel, decidiron presentar un proxecto para humanizar a rúa Marqués de Viana. Estamos a falar dun orzamento de casi 587.000 euros, por tanto, é un orzamento moi importante. A Deputación vai aportar 498.000 e o Concello de Salvaterra cerca de 89.000. O Concello de Salvaterra pode recuperar todo este espacio público, que as persoas sexan as protagonistas e, polo tanto, facer cidades máis amables, máis desexables. Gracias ao proxecto REACPON podemos pôr en funcionamento esta obra tan importante para nos, que é esa posta en valor dunha zona tamén moi emblemática e moi vinculada ao recinto amurallado, un recinto que está declarado de ben de interese cultural, e poder seguir traballando nesa línea de posta a disposición de todo o entorno aos nosos veciños. E a verdade é que oportunidades como estas son moi importantes para nos, para pôr en marcha proxectos pois de un importe pois moi elevado e moi ambicioso. Eu lle pido a restas administracións que entendan que nós somos parte do conglomerado de administracións e que somos moi eficientes, que si temos recursos somos capaces de facer grandes transformacións, non como vai acontecer con a humanización da rúa do Marqués de Viana.